pola miña parte cando me digades, Sí, estamos preparados? Bueno, pois, como sempre, moi bo día e moitísimas gracias por asistir a esta rolda de prensa que celebramos nunha xornada na que comenzou o debate na Comisión Terceira para a elaboración do dictame do proxecto de lei de orzamentos da Xunta para o ano 2026. Un debate que se vai prolongar durante 3 días e que vai culminar o vindeiro luns coa aprobación do citado ditame do proxecto de lei de orzamentos na Comisión e a posta a disposición para a súa aprobación definitiva no pleno que vai ter lugar o vindeiro 16 de decembro. Deste xeito, Galicia voltará a contar un ano máis con orzamentos aprobados en tempo e forma, unhas contas públicas que, por certo, adicarán 3 de cada 4 euros a gasto social, é dicir, a educación, a sanidade, a políticas sociais e a emprego. No día de hoxe quero centrarme nos máis de 5.670 millóns de euros que a Xunta destinará ao vindeiro ano a políticas sanitarias, o que representa máis dunha terceira parte de todo o orzamento da Administración galega, logo dun incremento deste ano de case un 4% respecto a 2025, e onde a tan demandada atención primaria recibirá casi 1.750 millóns de euros, por certo, superando amplamente ese 25% de orzamento sanitario que recurrentemente reclama unha oposición que prefire obviar estes datos. Non me cansarei de afirmar que Galicia e todos os galegos podemos presumir da atención sanitaria que temos, tendo sempre presente que todo se pode mellorar e que para iso traballa a Xunta e todos os profesionais sanitarios do sistema de saúde público. Porque somos a segunda comunidade con mellores tempos de espera para a primeira consulta sanitaria. Somos a cuarta comunidade con menor espera para a cirurxía, con 50 días menos de espera que a media estatal. E tan só un 4,2% dos pacientes agardan máis de 6 meses pola atención sanitaria especializada fronte a un 20% que é a media a nivel estatal. Estes datos son máis que suficientes para sentirnos orgullosos do sistema sanitario público que temos en Galicia, pero, como dicía, nin podemos, nin debemos, nin queremos quedarnos parados, porque as necesidades dos cidadáns cada día son maiores. E por ese motivo, e ademais de todos os avances en materia de persoal e avances en materia tecnolóxica que desde a Xunta se está a impulsar nos últimos anos, pois para mellorar a atención sanitaria que recibimos todos os galegos, dende o Grupo Parlamentario Popular, imos dar un paso máis neste Parlamento de Galicia, amosando o apoio á candidatura da cidade de Lugo como sede da futura Axencia Estatal de Saúde Pública. Unha entidade que contribuirá ao desenvolvemento e fortalecemento institucional de Galicia e a consolidar a esta comunidade e a esta cidade como referente na prevención, referente no control e vigilanza das enfermidades, na protección e tamén na promoción da saúde. Porque estamos a falar dunha axencia clave para o fortalecemento do Sistema Nacional de Saúde, a mellora da coordinación institucional e tamén para a protección da saúde de todos os cidadáns. E pedimos que a súa sede se implante en Lugo, non só pola súa situación privilexiada no noreste peninsular, senón tamén porque esta cidade presenta unhas condicións especialmente particulares que a fan idónea. Unha universidade cunha ampla trayectoria no ámbito biosanitario, un referente nacional en materia de saúde e seguridade alimentaria, como é o Laboratorio Central de Saúde Pública e os novos centros sanitarios, como o Centro Integral de Saúde ou o Hospital Lucos Augusti. Todos estes atractivos favorables á candidatura da cidade de Lugo están acompañados de outras credenciais que presenta tamén a comunidade galega relacionados directamente coa saúde pública, como son, por exemplo, os programas sanitarios de cribado, dende o neonatal ata o cancro, que no caso de mama en Galicia chegase ata o 85%. Dende o Grupo Popular, e especialmente quero destacar tamén o labor da diputada que impulsou esta proposta, Elena Candia, estamos traballando intensamente para que Lugo sexa a sede definitiva desta axencia estatal e consideramos que a descentralización de organismos estatais representa unha oportunidade para fomentar a cohesión territorial e para ofrecer oportunidades ás cidades da España interior. E, por lo tanto, esperamos que esta solicitude teña neste Parlamento galego o máximo respaldo posible por parte de todos os grupos da oposición, sobre todo para que Lugo poida comenzar unha nova etapa de decisións favorables dende o goberno de Pedro Sánchez, logo
dos reveses e dos abandonos que ven sufrindo por outras decisións adoptadas polo Goberno central respecto a esta provincia, que impediron a implantación de importantes proxectos industriais nesta provincia que provocaron a desconexión eléctrica de toda a provincia, coa excusa de castigar o proxecto de Altri, ou que son causa directa dos retrasos na construcción das autovías que comuniquen Lugo con Santiago ou Ourense, ou mesmo a chegada do tren de alta velocidade a esta provincia, así como a mellora dos servicios de cercanía, como é o caso do tren a Ferrol. E falando tamén de vías de comunicación por estrada, permitídeme que faga unha pequena reflexión, unha última reflexión sobre o novo desprecio do goberno de Pedro Sánchez a Galicia e a todos os galegos, que ten como protagonista unha vez máis a autoestrada P9. Nesta ocasión, esa nova afrenta responde ao feito do acordo acadado entre o Goberno Central e o Goberno de Navarra para o traspaso da titularidade dos tramos da autoestrada AP68 Bilbao-Zaragoza que discorren por territorios da comunidade foral. Unha axilidade no acordo e no traspaso que contrasta vergoñentamente coa aldraxe coa que o Goberno de Pedro Sánchez está a tratar a transferencia a Galicia da AP9, que, lembremos, conta co respaldo de todas as forzas políticas do Parlamento galego, pero que Pedro Sánchez e a presidenta do Congreso se encargaron de atrasar con 60 prórrogas ao prazo de presentación de enmendas á proposición de lei enviada a este Parlamento. Estamos convencidos de que só un cambio de Goberno do Estado vai permitir que a AP9 pase a mans da Xunta de Galicia poida recibir ao fin o mesmo trato que se presta a outras comunidades autónomas. E para iso imos traballar, porque os galegos non merecemos que o actual Goberno Central se estea burlando de nós un día sí e outro día tamén, negándonos non só a titularidade da AP9, senón privándonos de impulsar proxectos industriais estratégicos para a nosa comunidade e deixando de ver case 3.000 millóns de euros para atención aos nosos dependentes, débedas pendentes que xa esperamos que faga fronte un goberno distinto ao que hoxe está na Moncloa. E pola miña parte, máis nada, poñerme a vosa disposición por si considerades oportuno facer algunha pregunta ou necesitades algunha reflexión sobre este ou outros temas. Pois máximo respeto. Nós creemos que Vigo ten unha magnífica sanidade que sufre os mesmos problemas que sufre a sanidade no conxunto do territorio español, que son recoñecidos no propio Congreso dos Diputados polo Goberno de España cando lle formulan preguntas aos nosos deputados, pero que parece ser que os representantes do Partido Socialista o BNG aquí prefiren obviar esas respostas que dá o Goberno de España e seguir mantendo que hai unha situación diferencial en Galicia respecto da sanidade nacional. Non é certo. Galicia está mellor, como acabo de dicir e acabo de acreditar a través de distintos parámetros que a maioría dos sistemas sanitarios de España, pero é certo, ten algúns problemas que imos seguir traballando e para iso, por certo, o maior compromiso orzamentario da historia de Galicia que se vai reflectir nos orzamentos que vamos a aprobar antes de que remate 2025 para que 1 de xaneiro de 2026 podamos estar traballando para seguir mellorando a sanidade pública galega. Sería unha magnífica noticia. Sería unha magnífica noticia por moitos motivos. Primeiro, efectivamente, como vostede indicaba, a rebaixa do IVE do peixe da carne é un asunto que se tratou recurrentemente neste Parlamento de Galicia, acadando incluso acordos por unanimidade. E, por tanto, todos coincidimos nesa necesidade por moitos motivos. O primeiro, porque aliviaría o bolsillo de cidadáns que levan moitos anos sufrindo o peso de un descontrol evidente dos prezos, especialmente de peixe e carne. Segundo, porque facilitaría que eses cidadáns pudesen acceder a alimentos que son básicos para a saúde
dos galegos e do conxunto dos cidadáns de España. E terceiro, porque sería unha magnífica noticia, tanto para o sector do peixe como para o sector da carne, que sabe que ten un importante peso na comunidade galega. Me pregunta se son optimista. Bueno, moderadamente optimista. Sabe que isto ten que ser ratificado no Congreso. Eu sei que hoxe mesmo compañeiros diputados galegos registraron unha iniciativa para trasladar esta cuestión ao Congreso. Vamos a esperar e a ver se a nova aritmética parlamentaria fai posible a aprobación, que hasta agora foi imposible, porque o Goberno sempre desoíu esta petición que se formulaba desde Galicia, e vamos a ver se, aínda saindo adiante ese acordo no Congreso, o Goberno o fai seu ou, como tantas veces, decide simplemente ignorar o que se ali se aproba, porque, como xa nos trasladou en algunha ocasión Pedro Sánchez, es perfectamente posible gobernar de espaldas al Congreso. Me parece esperanzador que dentro do Partido Socialista quede xente que todavía se escandaliza por estas cousas. E me parece increíble que o señor Salazar, polo que vostede me pregunta, fora a persoa para designar, para suceder, ao fronte da secretaria de organización, o señor Santos Cerdán, que a su vez foi designado para suceder o señor Ábalos. Eu supoño que, como cos anteriores, o señor Sánchez ahora mismo non coñecerá a ningún destas persoas, incluído o señor Salazar. Creo que si a coñece o personal, especialmente o persoal femenino que traballaba na Moncloa, para desgracia desas mulleres que ali traballaban, e creo que deberían de tomarte este asunto con unha certa seriedade. Por lo tanto, volvo a repetir, me parece unha boa noticia que xurdan voces dentro do Partido Socialista que reclamen unha rexeneración ética neste e noutros ámbitos, e me parece preocupante que o máximo responsable dese partido siga facendo oídos sordos a esas voces. Algunha cuestión máis? Pois, se non hai nada máis, eu e esta maravillosa voz nos retiramos hasta a mellor ocasión. Moitas gracias.